Ola, boas tardes a mijas. Chámome Malva e últimamente paso moito tempo da miña vida explicándolle a xente que na Galiza non hai cabras. Non sei por qué, non sei como cheguei a este punto, pero esta é a miña vida agora. Para empezar, quero darvos as gracias pola boísima acollida que lle destes ao meu primeiro vídeo. O certo é que non me esperaba tanto cariño e tantas palabras bonitas. Van se me subir a cabeza, voume volver insoportable, estades creando un monstro. E bueno, porque non o saiba, hai 2 semanas fixen un ranking das miñas películas para adolescentes favoritas. Podedes velo, darlle like, comentar, etc. Tamén teño TikTok, Twitter e Instagram. Voume meter xa ao chollo, porque o vídeo de hoxe é extremadamente largo. Non sei canto vai durar, porque acabo de empezar a gravar, pero de guión teño 9 páxinas. Eu escollo facerme isto a mí mesma. Hoxe vouvos falar sobre un dos meus moitos archienimigos. No meu TikTok fago moitas referencias sobre os meus moitos archienimigos, pero teño que explicar un par de cousas. A relación que teño eu con estes, na súa meirande parte, homes, é unha inimizade total e absolutamente unilateral. Estes homes non saben quen son eu. Dalles exactamente igual o que eu pense deles. Dalles exactamente igual que eles desperten en min este desprezo, esta animosidade. Eu non significo absolutamente nada para eles, pero eles viven rent free na miña cabeza. É o único recurso que teño eu para lidiar con estes sentimentos de animadversión que me consumen cara a estes homes ricos, famosos, respectados e ou mortos, é o vilipendio público na miña canle de YouTube con 300 suscriptores. Algúnas das persoas que están na miña lista de archienimigos? Bueno, Justin Bieber, Ed Sheeran, Drake, Quentin Tarantino, Kubrick, Margaret Thatcher, Pondal, Manuel Murguía, Vicente Risco, Prince Charles, J.K. Rowling, evidentemente, Príncipe Felipe, o que acaba de morrer ese, John Lennon. Podería estar así todo o día, pero hoxe voume centrar nun home en concreto. Un home no que levo pensando constantemente meses. Un lurpio, un panximicas, un chupón, un laretas, rañán, trampuzas. Un home que leva anos lucrándose de tratar as mulleres do seu redor como unha puta merda. Justin Timberlake. A orixe do meu odio cara a Justin Timberlake pódese trazar directamente ao ano 2016 do noso Señor Jesucristo, no que este home sacou unha canción chamada Can't Stop the Feeling. Ata ese momento eu non tiña unha opinión sobre este señor nin boa nin mala, pero sacou unha canción horrorosa, aburridísima, que estaba en todas partes, era horrible. Non podía escapar desa canción. Eu nunca na miña vida escoitei Can't Stop the Feeling de Justin Timberlake por vontade propia. Na miña putísima vida fixen eu tal. Nunca me despertei pola mañá e dixen: "Xa iso que me llenaría o meu día escoitar o single promocional da película Trolls, Can't Stop the Feeling de Justin Timberlake". A canción é tan carregante e tan horrible que este señor entrou no meu radar aí xa de mala maneira. E despois entereime de todas as movidas que fixo e dixen: outro inimigo, que ben. Este home ten un historial tan longo de movidas chungas que lle fixo a señoras random, que este vídeo vai ter que estar dividido en seccións falando de cada unha das señoras as que lle fixo algunha pirula. Teño moito que dicir, todo o que vou falar necesita moitísimo contexto. Este home caeme fatal! O reinado do terror de Justin Timberlake comezou no ano 1993, cando pasou a formar parte do reparto de The Mickey Mouse Club, un programa de Disney Channel que tiña sketches cómicos, versións de cancións populares, algo de contido educativo tamén. O reparto de The Mickey Mouse Club de 1993 a 1994 é especialmente salientable pola cantidade dos seus membros que pasarían a convertirse máis tarde en estrellas da música e do cine, non? Britney Spears, Ryan Gosling, J.C. Chasez, Christina Aguilera, Kerry Russell, unha persoa que case pasa a formar parte de Mickey Mouse Club, que máis tarde alcanzaría tamén a fama mundial, é Jessica Simpson. Para que non a coñeza, Jessica Simpson é unha cantante, actriz, deseñadora e escritora estadounidense. Fíxose coñecida como cantante a finais dos 90 a principios dos 2000 cunha imaxe pura e inocente que contrastaba ca imaxe máis sexualizada que tiñan artistas como Britney Spears ou Christina Aguilera. Jessica Simpson sempre foi comparada a Britney Spears ao longo de toda a súa carreira e iso é algo que non imos facer aquí hoxe. Apreciámolas ambas polo que son
son. Aínda que disclaimer, polo que sei, Jessica Simpson é unha Republican desas. Así que, bueno, figura complicada. No 2002, Jessica casou con Nick Lachey, un home membro dunha boyband que estaba de moda naquela época, e a súa relación convertiuse no obxecto de fascinación de moita xente, non? Ata chegaron a ter un programa de telerrealidade chamado Newlyweds Nick and Jessica, no que Jessica foi deliberadamente caracterizada como unha loira parva que non sabía nada do mundo real. Nick e Jessica acabaron por divorciarse no ano 2006 e Jessica acabaría por caracterizar este matrimonio como a súa peor decisión financiera, porque parece ser que o divorcio costoulle uns 12 millóns de dólares, unha movida así. A vida de Jessica Simpson está moi intensamente marcada polas súas relacións con homes horribles. Na súa autobiografía, Open Book, publicada no 2020, ela fala do moito que lle afectaron as súas relacións con Nick Lachey ou con John Mayer, archi-inimigo alert, odio-te John Mayer, eres lo puto peor. Vou facer un vídeo inteiro sobre John Mayer e desflipar. Tamén saiu con un xogador de fútbol americano e recibiu moitísimo abuso por parte dos fans do equipo no que xogaba el, así que en resumo, Jessica Simpson tivo unha vida moi complicada, marcada pola súa relación co seu corpo, cas drogas, co alcohol e con moitos homes horribles, tanto aqueles cos que tivo relacións románticas como o seu propio pai. É unha historia que se repite moito, que estas mulleres cantantes de pop famosas teñan unha relación moi difícil co seu pai e que acaben tendo moitísimas relacións super tóxicas con homes que non lles queren ben. A estas alturas estaredes preguntando que pinta Jessica Simpson nun vídeo sobre Justin Timberlake. Pois a ver, a historia que vos vou contar agora, máis que nada para o que sirve, é para retratar a Justin Timberlake como ser humano, non? É unha pincelada, é unha introducción ao tipo de home que é. Un porco. Para empezar, a forma na que describe Jessica Simpson a Justin Timberlake cando se coñeceron no casting de Mickey Mouse Club no 1993 é como un neno extremadamente repugnante. Pero a ver, isto nin fu nin fa. Non deberíamos xulgar a xente por como se comportou unha vez cando tiñan 13 anos, obviously. Pero sabedes o que podemos facer? Xulgaron a persoa por algo que fixeron con 25 anos. Un día de 2006, pouco despois do divorcio de Jessica Simpson, Nick Lachey, e pouco despois de que Justin Timberlake rompera a súa relación con Cameron Diaz, Jessica e Justin quedaron un día na casa de Jessica para falar, tomar algo, etc. E acabaron por compartir o que Jessica denominou un bico nostálxico. Acto seguido, este home saca o móvil e empeza a mandar unha mensaxe. Ela, confundida por saber con quen estará falando este señor, nada máis acabamos de papar, entón pregúntalle, con quen falas? Este dille: pois cando tiñamos 12 anos, Ryan Gosling e máis eu fixemos unha aposta para ver quen se liaba antes contigo e acabo de gañar. Que clase de 12 anos. Fas esa aposta. Moi ben, que te acordes desa aposta. 12 putos anos da tua vida. E que lle mandes un mensaje a Ryan Gosling, que estará grabando el diario de Noah e estará vivindo a súa puta vida de Ryan Gosling. Que lle mandes ese mensaje. É que hai que ser porco. Diante dela, dicindo yo, nada máis acaban de liarse. É que como pode ser tan porco Justin Tim... O que dixen, isto é unha pincelada de todo porco que pode chegar a ser este rapaz. Entramos xa en territorio serio. Ano 2004, The Super Bowl Halftime Show, un dos eventos televisados con máis espectadores de todo o mundo. Introduce o espectáculo Jessica Simpson, seguida por unha impresionante performance de All For You de Janet Jackson, a principal artista este ano. Tamén houve actuacións de P. Diddy, Nelly e Kid Rock. E cara ao final, Janet Jackson volveu ao escenario para facer unha actuación espectacular do seu hit Rhythm Nation. Ela estupenda, como sempre, pero non acabou aí. No. Houve un invitado sorpresa. Justin Timberlake. O Tros Maestit aparece no escenario para cantar o seu tema Rock Your Body, xunto con Janet Jackson, e ármase a de Deus e Cristo. Un pouquiño de contexto antes de continuar. Quen é Janet Jackson? Exactamente. Bueno, grazas por preguntar. Janet Jackson é posiblemente unha das maiores influencias estéticas e musicais de finais dos 80, 90 e principios dos 2000. O seu álbum de 1979, Rhythm Nation, vendeu máis de 7 millóns de copias só nos Estados Unidos. Os seus videoclips eran modernos, frescos e estéticamente revolucionarios. Janet Jackson tampouco era tímida a hora de incluir temas políticos na súa música e nas súas entrevistas. Falaba sobre a posición da muller na sociedade e sobre o antirracismo moi a miúdo. Britney Spears declarou repetidamente na súa carreira que a súa maior influencia fora Janet Jackson. E podemos ver tamén influencias da súa música, da súa estética, tanto na música como nos vídeos de artistas como Beyoncé ou Lady Gaga. O seu legado é comparable ao de Madonna, por exemplo. Entón, se o seu legado ten esta influencia
este significado? Por que hai tanta xente que non ten nin puta idea de quen é esta señora? Racismo! No ano 2004, Janet Jackson estaba nun punto alto da súa carreira. Acaba de sair nunha película que fora un exitazo, o seu álbum All For You vendera máis de 1.200.000 copias no primeiro mes, só nos Estados Unidos, e estaba saindo creo que con Matthew McConaughey. Ela estaba ben. Non lle faltaba notoriedade. Estaba ben. Janet estaba ben. Fenomenal, incluso. Janet estaba fenomenal. Pois que pasou ao final da performance de Rock Your Body, na que acompañou Janet Jackson a Justin Timberlake? A última frase da canción di: aposto que te vou ter nua ao final desta canción. O cal, bold of you, Justin Timberlake, escoller cantar iso nunha canción co antimorbo. Despois de dicir esta frase, Justin extende o brazo e destapa unha parte do top de Janet Jackson, expoñendo a súa teta dereita a máis de 10 millóns de espectadores en directo, durante menos dun segundo. Sobre o Nipplegate, como sería bautizado máis tarde este evento, dixéronse moitas cousas, que foi idea de Janet, que foi idea de Janet e de Justin, que foi idea da cadea de televisión, que foi un accidente, que foi unha cousa premeditada, que foi unha cousa que se decidiu xusto antes de subir ao escenario, de todo. A versión da mesma Janet cambiou un par de veces. Ao principio dixo que ela sí sabía o que iba a pasar, despois dixo que realmente pensaba que iba a pasar, pero que ela iba a ter como un suxerador debaixo, así que non iba a expoñer o seu peito a máis de 10 millóns de persoas. E tamén ata dixo máis tarde que ela non tivo absolutamente nada que ver ca decisión de facer o que pasou. Pero unha cousa que sí que fixo Janet Jackson unha e outra e outra e outra e outra vez consistentemente foi desculparse. Desculpouse en público e tamén en privado, unha e outra vez con todos os involucrados. Pero iso non foi abondo para o porco de Les Mums ou Mumbes ou como puto se chama esta gilipollas, que é o CEO de CBS, un dos canles máis importantes dos Estados Unidos. Este home decidiu, máis ou menos el unilateralmente, porque lle deu a la puta gana, prohibir a presenza de Janet Jackson en todos os canles asociados con CBS. A música de Janet Jackson deixou de soar na radio. Os seus videoclips deixaron de aparecer en MTV. Ela fora a raíña de MTV durante moitísimos anos. Prohibíronlle a asistencia aos Grammys. E aparte diso, a narrativa popular, a que venderon os medios, a que defendía a xente, a narrativa que se extendeu, centraba a Janet Jackson como única responsable do ocorrido. O medio segundo do seu peito descoberto é un dos clips máis buscados no internet. E a xente non busca Justin Timberlake destapa o peito de Janet Jackson. Janet sempre é o foco, sempre é a villana, a muller que precisou recorrer a medidas tan desesperadas para revivir unha carreira que estaba a piques de morrer. E como xa dixe, a carreira de Janet Jackson estaba ben, ata diría que increíblemente ben. Ela non precisaba máis atención da que xa tiña. O Nipplegate este non só cambiou drásticamente as regras sobre o que as cadeas de televisión podían ou non emitir nos Estados Unidos, senón que tamén foi obxecto dunha audiencia no Congreso e convertiuse nunha obsesión mundial, internacional, durante anos. Anos! E arruinou a carreira dunha das artistas máis grandes e unha das influencias máis grandes dos anos 80, 90 e principios dos 2000. Vou vos dar 5 segundos para que adiviñedes as consecuencias de destapar unha teta en directo diante de millóns de persoas para Justin Timberlake. I love giving y'all something to talk about. Justin Timberlake non só se disculpou a duras penas, senón que chegou ata chulearse do que pasou. Timos ves algo de que falar, pero serás porco. Vos credes que este señor veu o escrutinio público ao que foi sometida a muller a cal as súas accións meteron nesta situación? E dixo, igual o moralmente correcto agora sería defender a Janet Jackson, un poquinho así, por encima. Non para Justin. Que máis xe daba el, si total el non sofriu ninguna consecuencia. De feito, Justin Timberlake actuou nos mesmos Grammys os que Janet Jackson tivo prohibida a entrada. E quero recalcar que realmente Janet Jackson foi unha parte pasiva do que foi o destape. O destapador, a parte activa de todo isto foi Justin Timberlake. Espero non ter ni que decir que o descubrimento dunha teta na tele non debería dar a tanto drama. Non debería causar conmoción ningunha e moito menos a conmoción que acabou causando. Pero xa que a situación foi a que foi, paréceme interesante non só sinalar a falta de consecuencias para Justin Timberlake, senón o cómodo que estivo el desentendéndose públicamente da muller a que tanto dano
lle causou. And I have to say, just to let people know that Justin has reached out. We haven't spoken, but has reached out to speak with me. And like I said, friendship is very important to me. And certain things you just don't do to friends. Certain things were said, supposedly, or that he had said, kind of leaving you out there hanging. E agora xa entramos en allegedly territory. Pois bueno, resulta que o estilista encargado do look de Janet Jackson no halftime show do Super Bowl do 2004, Scott Lucas, saiu agora de repente dicindo que a persoa que estivo detrás de todo o Nipplegate foi Justin Timberlake, co propósito explícito de provocar un escándalo maior que o morreo que se deron en riba do escenario a súa ex-moza Britney Spears e Madonna nos MTV Video Music Awards do ano anterior. O plan inicial era algo así como sacarlle unha falda que iba a levar e enseñar que levaba unha especie de tanga de perlas, pero a cadea de televisión dixo que no, así que no último momento Justin Timberlake, según o que conta este estilista, falou co estilista e dixolle, pois fai isto para que eu poda destaparlle unha teta non sei que. Isto de novo foi unha decisión unilateral de Justin Timberlake e polo que dio o estilista, Janet Jackson non sabía nada. E agora, esta información, como moito relacionado con esta situación, non sabemos se é certa, pero honestamente, se poñemos todo en contexto, non me extrañaría en absoluto que isto fose o que pasou. Mais que nada porque Justin Timberlake sí que ten un historial de aproveitarse de mulleres para o seu beneficio persoal, o cal comprobaredes na sección que ven a continuación. E tamén ten un historial moi longo de intentar quedar por encima de Britney Spears, o cal tamén veredes a continuación. E é un porco. Justin Timberlake volveu a actuar no Super Bowl do 2018. A carreira de Janet Jackson aínda non se recuperou, 17 anos máis tarde. Chegamos ao peor, o máis podre de todo o que fixo este imbécil. Agora, podería pasarme aquí un vídeo de 10 putas horas explicando a carreira de Britney Spears, a súa música, a súa influencia cultural, o abuso que sufriu por parte da súa familia e por parte dos medios de comunicación, a sexualización que sufriu ela desde que era menor de idade, a súa situación legal actual, Free Britney, busca de Free Britney en Google, e todos os homes que se aproveitaron dela de algunha forma ou outra, tanto as súas parellas como o seu propio pai. Pero non teño tempo para todo isto. Vou me centrar exclusivamente nas putadas que lle fixo, concretamente, Justin Timberlake. Pero ainda así deixarei algúns vídeos e algunha información na descripción do vídeo onde podedes descubrir máis sobre Britney Spears. Britney Spears comezou a súa carreira, igual que Justin Timberlake, en The Mickey Mouse Club, cando tiña 13 anos, e uns poucos anos máis tarde acabaría por convertirse na princesa do pop. No momento no que a carreira de Britney Spears empezaba a despuntar, Justin Timberlake xa o estaba petando como membro da boyband NSYNC. Britney e Justin reencontráronse no tour de NSYNC do 1998, do que Britney formou parte, e empezaron a sair. Realmente difícil expresar o nivel de obsesión colectiva que había con esta relación, o cal dá un noxo impresionante porque eran dous teenagers. Justin e Britney estaban en todas partes, e tamén teño que decir que a xulgar polas veces que falaron eles públicamente da súa relación, seguramente que se quixeron un montón, pero eran moi novos e a relación era extremadamente pública, así que iso estaba condenado a rematar. E así foi. No ano 2002 anunciaron a súa ruptura despois de 4 anos de ser a parella máis escrutinizada do mundo. Justin, esteas onde esteas. E a pesar de que sei que non vas ver este vídeo, porque está nunha lingua que non entendes, e teño 300 suscriptores, ata agora, en todo o que contei, hai moitos supostos, historias contadas por outras persoas, cosas que poden ser pois isto ou outro, moitas versións, pero aquí teño probas directas do absolutamente gilipollas que és. Se estiveras diante de min, non te cuspiría porque non sou unha persona que cuspe, pero pensaría en cuspirche. Caesme moi mal. Que collos foi toda esta puta movida, Justin? ¿Qué cojones fue esto? What the fuck was this? Justin. Inmediatamente despois de que fose anunciada a ruptura, os medios empezaron a vilanizar a Britney Spears, extendendo rumores de que ela lle puxera os cornos a él, de que a ruptura fora culpa dela, de que ela lle rompera el o corazón, etc. No ano 2003, Justin Timberlake saca o seu primeiro álbum en solitario, Justify, que máis tarde Britney Spears rebautizaría como Pussyfy. Bueno, pois Justin saca o seu primeiro single, que ninguén lle fai puto caso. Bueno, a ver, isto é mentira, quedou de 11 no top 100 deste, pero el quería ser unha superestrella mundial e o seu primeiro single non lle deu o nivel de estrellato que la estaba buscando. Así que saca o seu segundo single, Cry Me a River. Cry Me a River é unha canción sobre un señor que está moi triste porque a súa parella puxo os cornos e agora veño chorando diciéndome, ai, perdóname, el dille,
Cry me a river, cry me a river. Antes gustaba má canción, ahora... Todo o mundo, nada máis escoitar esta canción, xa pillou o mensaje de isto vai claramente sobre Britney Spears. Pero por si non quedarse claro abondo, Justin escolleu poñer unha dobre de Britney Spears no videoclip. Se parecen extremadamente muchísimo. Son moi parecidas. Vale, moi ben, Justin, estamos en full. Voy a hacerme la víctima mood. Taylor Swift fixo iso 1000 veces. É a miña cantante favorita. Pero, sabedes o que diferencia a Justin de Taylor? Que Taylor ten clase. Cry Me a River foi un hit mundial. E pouco despois de que saíra, Justin decidiu darlle unha entrevista a Barbara Walters. A Barbara Walters, a ti tamén te odio. Contribuye exponencialmente ao abuso mediático dunha rapaza de 20 e poucos anos que tiña moitísimos problemas de saúde mental. Que che den, a ti tamén. Nesta entrevista con Barbara Walters, Justin explica como acordou con Britney Spears ou non desvelar nada sobre a súa ruptura, non desvelar a causa da ruptura nin nada, para acto seguido decir o seguinte. You can just clear up this. The impression is that Britney did something very bad that hurt you. She had a relationship with somebody else. Was there an incident? Honestly, I mean, we're not perfect. I don't judge anybody. Non somos perfectos, non xulgo a ninguén. Mira como insinúa. Como deixa caer as cousas. E para finalizar a entrevista, acaba tocando para Bárbara unha canción que non acabou no disco. O título da canción, Horrible Woman. I guess I was dead wrong, but to look at it positively, hey girl, at least you gave me another song about a horrible woman. Está claro que Justin Timberlake está intentando dar a entender que Britney Spears lle puxo os cornos. Pero tamén quero informar de que hai un par de anos Britney Spears subiu un vídeo a súa historia de Instagram no que cantaba repetidamente He cheated first, que significa el puxo os cornos primeiro, Así que sacade as vosas propias conclusións. Máis tarde, Britney Spears foi entrevistada tamén por Barbara Walters. Esta porca, que tamén é unha muller adulta, que ten algo mellor que facer que preocuparse da vida de dous rapaces de 20 e poucos anos. Tivo a cara de soltarlle a Britney que lle fixera Justin. Que lle rompera o corazón, que non sei que. E Britney Spears contesta dunha forma super diplomática, nunca intentando deixar mal a Justin, dicindo, bueno, cada un ten a súa versión da historia. You broke his heart. You did something that caused him so much pain. I was upset. For a while. I think we're both really young. He's left the impression that you weren't faithful, that you betrayed the relationship. I think everyone has a side of their story. Ela nunca intentou reformular a narrativa da ruptura para quedar ela como a víctima, porque é unha muller con clase. E agora vou facer unha lista o máis rápida posible de outras putadas que lle fixo Justin Timberlake a Britney Spears. Porque hai moito, é moitísimo. Ao principio da súa carreira, Britney Spears tiña unha imaxe moi concreta de muller do sur americano, inocente, guapa, dócil, carismática, moi sexy, moi sensual, pero que non sabe que é sexy, non sabe que é atractiva. Como xa dixen antes, Britney Spears foi extremadamente sexualizada ao longo de toda a súa carreira, especialmente cando era unha menor de idade. Un dos elementos da imaxe de Britney Spears era a súa conexión ca súa fe cristiana. Ela chegou a afirmar publicamente que tiña intención de chegar virxe ao matrimonio. Isto supoño que sería parte da súa imaxe, unha cousa que é probable que non decidira ela, que se decidiría desde a discográfica, non sei. Que fixo Justin Timberlake nunha entrevista de radio nada máis tivo oportunidade? Justin Timberlake is in the house, and I just want to ask you one question. Did you Britney Spears? Oh, man. Come on, man. Okay, I did it. No, Nada máis que decir. 2. Nos MTV Europe Awards ao 2003, Christina Aguilera dalle a Justin Timberlake unha muñeca hinchable cunha peluca loira, insinuando que se parecía a alguén, claramente referíndose a Britney Spears. El riulle a gracia, todo feliz. 3. No 2006, este home ten os santos collos de decir que Britney tivo un par de oportunidades de defendelo a él, cando romperon e non o fixo. Cando a narrativa desde o inicio da ruptura deles dous foi que ela era mala, como xa indiquei antes. Ademais, este é o mesmo home que se desentendeu por completo do benestar e da carreira de Janet Jackson despois de montarlle que lle montou. O mesmo home que basou todo o inicio da súa carreira en solitario, en victimizarse e intentar deixar
a Britney Spears como unha puta villana. Agora, un inciso por contexto. A partir de 2005, a saúde mental de Britney Spears empezou a caer en declive moi públicamente, o que levou a convertirse no maior reclamo da prensa rosa. Este escrutinio baixo que vivía empeorou a súa saúde mental máis e máis e máis, e todo o mundo foi testigo dos momentos máis baixos na vida de Britney Spears. Non me vou meter moito neste tema, pero só vou dicir que a día de hoxe eu a Britney vexo como unha víctima tanto do seu entorno, como do público, como dos medios de comunicación. Deste momento da súa vida saen varias movidas que lle fixo Justin Timberlake. 4. Cando Britney tivo unha crise de saúde mental pública que a levou a raparse o pelo diante de un grupo de paparazzi, Justin publicou unha foto del rapándose o pelo nunha revista. Para que, Justin? 5. Ese mesmo ano, cando Britney estaba no seu peor momento, e claramente, aparte de ter uns problemas de saúde mental durísimos, notábase que tiña un problema grave co alcohol e cas drogas, Justin Timberlake bromea despois de que lle den un premio. Para de beber, xa sabes quen es, vas te poñer tonta e van dicir cosas sobre ti. Everyone have a great night. Stop drinking. You know who you are. I'm speaking to you. Stop drinking. You're gonna get sloppy. OK is gonna say something bad about you. Puto gilipollas. 6. Ese mesmo ano, nun dos seus concertos, Justin Timberlake decide acabar unha das súas performances de Cry Me a River, repetindo unha outra vez I think she's crazy, I think she's crazy, I think she's crazy. 7. Chamou a Britney, Madonna wannabe. The world has long been full of Madonna wannabes, and I might have even dated a couple. A que fixeches eso? Por que non deixas a Britney en paz? 8. Volveu a presumir que tivo relacións sexuais con ela en Saturday Night Live no 2009. 2009, que cortaches con esta rapaza no 2002, Justin Timberlake, pero deixa en paz. A popular female singer. Publicly, they'll claim to be but privately, he hid it. 9. Chamou una bitch nun concerto ese mesmo ano. Vou reiterar que este é o mesmo home que nunha entrevista dixo que estaba moi triste porque ela non o defendera a él públicamente cando romperon, cando realmente a persoa que foi caracterizada como a mala da ruptura desde un principio foi Britney Spears. Vou parar xa, porque estou un pouco tacona, pero Justin Timberlake contribuiu activamente ao vilipendio e a burla públicos dunha muller extremadamente vulnerable, con claros problemas de saúde mental, abusada e perseguida por todo o mundo, soamente para beneficiar a súa carreira. Parece ser que Justin Timberlake lle puxo os cornos a súa parella Jessica Biel, cunha actriz que estaba traballando nunha película 2 veces. Primeiro con Olivia Munn, despois con Alicia Wainwright. Non teño máis que dicir ao respecto, porque non podo máis. Todas as probas apuntan a que Justin Timberlake é un porco que leva anos e anos aproveitándose de mulleres ou directamente perxudicándoas para beneficiarse el de algún modo. E pouco escoito falar eu do imbécil que é este señor. É hora de que acabe o reinado do terror do pelo fideo este. Non o soporto a él, non soporto a súa música, non soporto o que fai, non soporto o que di. Este ano, despois de quedar retratadísimo no documental Framing Britney, Justin Timberlake escribiu unha merda de desculpa pública na aplicación de notas do seu móvil e puxo no seu Instagram. A desculpa iba dirixida cara Britney Spears e Janet Jackson. Que collóns foi iso, Justin? Casi 20 anos demasiado tarde. Apareces, dis 4 cousiñas nada, todo ben. Se aguantastes ata este punto do vídeo, comentádeme o emoji dos arándanos, non sei. Decidime cal é a vosa fruta favorita. Quero saber que a sobredose que teño eu de pura ira cara a este señor serviu para algo e que polo menos fun capaz de entretervos durante a longitude deste putísimo vídeo eterno.
que acabo de facer. Podedesme seguir en TikTok, en Twitter, en Instagram. Suscribidevos a miña canle, dadelle like. Eu vou dormir unha siesta.